Boas noites. Ide vindo. Estamos hoxe aquí dando comezo ás festas de Milladoiro, ainda que realmente se empezaron onte con Millarrock, donde tuvemos, bueno, varios miles de personas disfrutando aquí de aves e disfrutando do Milladoiro. E hoxe, por primeira vez, nas festas de aves, nas festas do Milladoiro, vamos a ter un pregón. O pregón é o que dá comezo ás festas, é o día de salida, non? O momento no que se sale. E nós, junto coa comisión, con Paula, que é membro da comisión, e o resto dos membros, Luís, Rubén e José, pois estuvouse buscando unha persoa daqui de Milladoiro que pudera ser esa referente, que pudera ser esa persoa que dese salida ás festas do Milladoiro. E despois de moito pensar, Paula, xunto co resto dos membros, decidiron que a mellor persoa era Alberto Gómez. Alberto, que vai a presentar despois Paula e vai a dar unhas palabras. Eu simplemente o que teño que dicir a Alberto, que desde que vivo en Ames, desde que veño por Milladoiro, que son concelleiro ou desde que son alcalde, o que teño que destacar de Alberto é que é unha persona que sempre está aí para colaborar, para botar unha man. Sempre que o necesitas, está aí. E iso é o que axuda a facer pobo, é o que axuda a facer vila, é o que axuda a facer Milladoiro. Pero eu teño que dicilo, hoxe son as festas de Milladoiro, mañán é o día da Madalena, é o día da procesión, é o día máis importante, quedan aínda despois 2 días máis de festa, e despois veñen as festas de Bertamiráns, que o bo que estamos facendo gracias á Comisión de Milladoiro e gracias á Comisión de Bertamiráns é poder facer unhas festas xuntas, unidas, que sean as festas de Milladoiro e as festas de Bertamiráns, e que ao final sea a semana grande das festas de Ames, que é o importante tamén. Eu non me enrollo moito máis, simplemente darlle as gracias a Alberto por aceitar a dar este pregón, porque ademais é de Milladoiro de toda a vida, oriundo do Milladoiro, e iso é algo que tamén é moi que hai que destacar e poñer en valor, porque xa non hai tanta xente que sea do Milladoiro de toda a vida, E menos da miña edade, que xa quedan menos, non? Bueno, agora deixo-vos con Paula, que é da comisión, e eu que quero tamén é aproveitar para agradecer ás comisións de festas, a de Milladoiro e a de Bertamiráns, e ao resto de todas as comisións do noso concello que traballan durante todo o ano, que se moven, que están aí para poder facer festas como esta ou as que están na súa aldea, na súa parroquia. Moitas gracias a todas as comisións e moitas gracias a vos por estar aquí e por asistir a este primeiro pregón histórico que se dá nas festas do Milladoiro, e deixo-vos con Paula Segade. Veciños do Milladoiro. Dende a Comisión da Madalena, Milladoiro en Festas, queremos agradecer ao Concello de Ames, á Xuntanza de Empresarios de Ames, a hostelería e o comercio local, así como a todas aquelas veciñas e veciños que colaboraron mercando rifas, xa que a partir de agora será a forma que teredes de colaborar e de axudarnos. Esperamos que estas festas preparadas con tanto cariño sexan disfrutadas ao máximo por todas vós. Queremos recordarvos que as portas da asociación están sempre abertas para que vos unades a ela. Nada nos gustaría máis que poder contar con vos para vindeiras actividades, obradoiros ou festas que se vayan a facer o resto do ano. Agora vou dar paso ao pregoeiro, escollido pola súa labor incansable durante máis de 30 anos nas festas da Madalena, dende a colaboración en anteriores comisións ata agora como presidente da Cofrería da Madalena. Sen máis preámbulos, deixo-vos con Alberto Gómez, gran persoa e mellor amigo. A ver, animarnos aquí que vos quero ver as caras a todos, aos meus veciños, aos meus queridos veciños, aos meus amigos. Boas noites a todos. Sí, como acaban de presentarme, son o presidente da Cofradía da Magdalena, que levo con moito orgullo
Vos vou a falar un pouquiño tanto da Cofradía da Madalena como personalmente dun veciño máis voso que é daqui do Milladoiro de toda a vida, nativo da Eira de Abaixo. Eira de Abaixo, para que non o sepa, queda no outro lado da Nacional, as casiñas antigos do Milladoiro. Ali naceu este rapaz que vos está aquí falando. Estou moi contento, é verdade, moi feliz de que a mí me hayan escollido para dar o primeiro pregón, unhas festas que levo na alma, non? Desde fai 7 anos son presidente da cofradía, unha cofradía que se formou fai 20 anos. E que fai a cofradía? Pois manter vivas as tradicións da Madalena. Organizamos a procesión e todo aquilo que se recaude para a conservación da nosa fermosa capilla, que creo que é moi bonita, e vos animo a que non a conozca que a vai a visitar. E tamén pois facemos excursións cos nosos cofrades. En definitiva, creo que somos unha pequena comisión de festas tamén, non? Unha pequena comisión de festas porque organizamos cousas e hai que pensar que hoxe estamos aquí todos os anos igual porque hai unha origen nas festas. E cal é a origen das festas en realidad? A celebración dun santo, dun patrón dun pueblo. E cal é a que celebramos hoxe? A festa da Magdalena do Milladoiro. Sí, señor. Que grandes festas había aquí no Milladoiro. Que grandes festas. A verdade é que sí, eu teño uns recordos de cando era máis cativo. Bueno, por certo, que non me conozca, non son o que presento o tempo na Gallega, nin xoguei no Compostela de Caneda, son Alberto do Milladoiro, Alberto da Eira de Abaixo. O fillo do Cruci. Antes había as costumbres de poñerlle nombres e motes a xente. O meu pai chamaban Roxio, el tamén foi membro da comisión nos seus tempos. Bueno, a mellor transmiteume esa inquietude por facer cousas polo Milladoiro e polo pueblo. Pero bueno, non me quero volviendo ao que habíamos falado, non? De eso, das festas e da alegría da unión. Cando era pequeno eu recordo con moita alegría cando chegaban as festas do Milladoiro, porque daquela tiñamos os Reyes Magos e a festa da Madalena. Era o que había. A xente máis nova dirá, pero este que está dicindo, era o que había. Bueno, os Reyes Magos viñan como viñan, porque aunque eran máis novos que agora, viñan menos cargados, non traballaban como traballan hoxe en día, que veñen moito máis cargados. E viña a festa da Madalena e vivíamos a todos os rapaces da miña generación, porque eu vos vou falar do que eu viví. Con unha ilusión grande, ver, sabes, a primeira bombilla que colgaban, de vivir aquelas festas con unha pasión e un amor grandísimo, non? Porque, bueno, é o que había, e de aí me ven a mellor esa devoción que teño pola Madalena, non? Tamén vos quería contar que, bueno, que as festas celebrándose ao Día da Magdalena o 22 de xullo, pero, por coincidir cas festas do Apóstolo, celebrábanos o primeiro domingo de agosto. Por qué? Porque non coincidiran co Apóstolo. Pero que non se fíen os de Santiago, porque cada día teñen que cambiar as sedes polas nosas. A mellor nos pasamos hasta o 22, eles veñen a facer despois do 1 de agosto. Como que non? Hai que... Penso que vamos moi ben encaminados en ese sentido. Bueno, pois nada, non tampouco me quero alargar moito, pero hoxe me fixo gracia, recordando, pasando por aí polas atraccións das festas. Que atraccións tiñamos nós? Ver agora as atraccións que había, que nós tiñamos? Tiñamos a atracción principal das festas, as lanchas de ferro. Os acordades? A xente máis maior tense que acordar. As lanchas de ferro. Seguridade total, aí había unha seguridade, cinturón de seguridade, freno Aibar, nada, buscabas a rapaza que se gustaba, invitábala a levar ali a barca, e dicían, claro, é tipa quedar ben con ela,
poníanse de pé para darle máis incluso, porque cuidado para as lanchas, que pesaban, para movelas, tienen unha corda para tirar. Por certo, non fai moito tempo que vinen unhas festas, ainda unha barca dese, e dixo, bueno, que freno era? O tipo berraba, onde vas, loco, que non me puxes así, que tal? Que freno era? Unha tabla por debaixo, con unha pequeniña manivela accionada, levaba unha goma por detrás, esa lanchiña de ferro, esta xente nova está me dicindo, pero este home que perdeu, que carallo está falando? Pois era o que había, aquelas lanchiñas era a nosa atracción, como pode ser hoxe os saltamontes, ou esa grande que hai aí llamada. De verdad que moito cambiaron as festas, pero recordas con tanto cariño, e quería, bueno, pues transmitirvos un pouco eso, non? Aquí no Milladoiro viñeron as millores orquestas de Galicia. Sí, sin duda. Eu falaba con miña nai, preguntándole como eran aqueles tempos duros, despois da posguerra, non había cartos, a xente que facía. E non podían pagar, ofrecía festas de millo. E con ese millo, pois, vendíase e recordábase para as festas. Mira, que cousa curiosa, é que, aunque le dice con que alegría facían aquelas festas, a verdade é que, bueno, é de admirar, non? Hai que reconocerle a toda a xente de antes e de agora que organiza as festas, que traballa por elas, que perde tempo da súa vida, dos seus momentos que está ca familia, incluso cartos dos seus bolsillos. Pidemos un aplauso para toda esa xente que fai posible as festas, reconocelas de agora e de antes. Sí, a verdade que sí. Bueno, volvendo ao tema das orquestas, viñeron as millores. Decía miña nai, as estrellas azules, o dúo Gala. Hasta sabes quen veu tamén? Tamén viñeron esas. Os Tamara, o Pucho Boedo, que gran orquesta. Aquela debía ser como a panorama da actualidade, verdad? Digo eu, que era o que cantaba? A ver, tedesme que axudar, Tedesme que axudar, que me parece que Pucho Boedo, os Tamara, aquí no Milladoiro, detrás mío, cantaba aquello que decía: a Milladoiro voy ligerito caminando, porque la Magdalena en Milladoiro me está esperando. A ver, todos otra vez. A Milladoiro voy ligerito caminando, porque la Magdalena en Milladoiro me está esperando. Mi madre, imagínate, ¿qué es eso? Pero falando, volvendo ao tema, a que non sabedes tamén, non me quero alargar moito porque non viñestes a escoitar Alberto, senón a Metrópole, seguro. Pero a que non sabedes tamén quen veu, que os pequenos seguro que non saben quen é, pero vos os mellores, María Jesús os Acordeón. Sí, señor, estuvo aquí en Milladoiro. Eu me acordo, eu que podría ter 12, 13 anos. María Jesús os Acordeón, aquí detrás mío, no campo de Ifa, aí actuou. Me parece que polas informacións que recaldei, 60.000 pesetas cobradas. Bueno, nos está dispoñendo a huerto. Que é o que facía María Jesús os Acordeón? Que éxito tiña? Quen conta isto? Vamos allá, todos en posición. Pajaritos a volar cuando acaban de nacer, colitas de mover, pum, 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 pum. Era así o non? E despois dicía, como dicía, a ver, que teño que mirar aquí, non sei por que escribí tantos folios, porque non miro para ninguno. Como decía, hoy es día de fiesta, vamos todos, baila sin parar, vamos a bailar tú y yo en Milladoiro sin descansar. Bueno, van a decir os de Metrópolis, pero este home vai a quitar o traballo. Non é a miña intención, Non é a miña intención os de Metrópolis quitarlle o traballo. Bueno, xa vos vou a deixar porque creo que xa me estou alargando moito. Podía estar falando con vos toda a noite, queridos veciños, señor alcalde, comisión, familia, amigos que me viñeron hoxe. A ver, estades todos aí, estou moi feliz, de verdade. De verdade. Moitas gracias. O que vos falo
Como falando de aquí do meu corazón, de verdade vou digo. Non quero nombrar a xente que traballou aquí no Milladoiro porque me quedaría xente, pero na miña cabeza era xente que me está escoitando e me conoce, xa están todos. Bueno, pues por terminar, me gustaría que me apoyares todos con un viva ben fuerte e que oixamos os de Santiago, porque dentro de nada vamos a facer cambiar o apóstolo, vale? Así que ben alto todos, a viva voz, quero que me gritedes conmigo: ¡Viva o Milladoiro! ¡Viva! ¡Viva a súa xente! ¡Viva! ¡Viva Magdalena! ¡Viva! ¡Felices festas a todos e a disfrutar da Magdalena! Moitas gracias. Me digo o alcalde, é que viva Ames, pois que viva tamén, viva Ames tamén. Que vivades todos vos, ser felices e pasar unhas bonitas festas da Magdalena 2024. Sempre feliz. Gracias. Moitas gracias, quero vos a todos. Tenes un amigo